Ola, rapaces e rapazas. Ben, xa estamos aquí co novo bloque. Empezamos o bloque 11, que fai referencia á ditadura franquista que se inicia en 1939 e chega ata 1975. Primeiro de todo, quero diciros que, bueno, dame moita rabia ter que traballar este tema tan interesante e tan, ás veces, de actualidade, sobre todo nos debates políticos, eh, a día de hoxe, sobre todo, parte da historia de España do século XX, unha dos elementos fundamentais. E dame pena velo deste xeito, gustaríame telo visto de outra maneira, pero bueno, temos que adaptarnos a estas circunstancias. Ben, é un tema moi amplio que imos ver, no que imos ver catro elementos fundamentalmente. Bueno, imos facer unha pequena introdución agora, despois afondaremos un pouquiño nas características políticas do réxime, para ver despois un pouco como foi a súa trayectoria económica. Esta xa sería a segunda cuestión que trataremos, distinguindo dúas etapas, posguerra e despois a fase de desenvolvemento e de crecemento económico. Despois afondaremos un pouco na oposición ao réxime, que será a seguinte cuestión teórica e a terceira composición que imos facer. E por último xa veremos e analizaremos por que desaparece o franquismo, como a súa desaparición ligouse á desaparición física do caudillo, e tamén o inicio da transición democrática, que comeza a partir de 1975. Ben, primeiro imos a afondar un pouco nunha pequena introdución. En primeiro lugar, veremos como foron eses primeiros pasos deste novo réxime franquista. Dende o inicio da sublevación, que tivo lugar en xullo de 1936, xa se comezou a configurar un Estado franquista do mesmo xeito que perviviu paralelamente o Estado republicano ata 1939. Ben, para a configuración dese novo Estado franquista pasouse por diferentes etapas. Primeiro formouse unha Xunta de Defensa Nacional en xullo de 1936, un primeiro órgano a modo de mando dos sublevados, presidido polo general Cabanellas. Neste momento, Franco ocupa un lugar secundario. El non foi o principal ideólogo, tampouco foi o pensador desa sublevación, senón que todo o contrario foi o general Emilio Mola, e non ocupaba tampouco os postos máis altos de mando dese momento, que si o facía, que si o era Cabanellas. A súa figura comezou a cobrar importancia uns meses máis tarde. Foi a partires de setembro de 1936, cando foi escollido para un mando único, foi denominado como a xefe do goberno do Estado español e ademais generalísimo, un título que manterá ao longo de toda a etapa franquista, e creouse un primeiro goberno denominado Xunta Técnica, que chegará ata 1938, momento no que a guerra xa estaba máis ou menos decidida, a República non era capaz de defender as súas posicións nos frentes, como pasou na batalla do Ebro, e comezou a organizarse un primeiro goberno baseado nos principios de autoridade, de xerarquía e de orde, e ademais moi vinculado aos principios da falanxe. Por que Franco? Bueno, en primeiro lugar temos que ter en conta que o que ia ser o líder desta sublevación era Sanjurjo, o que preparara un golpe de estado fallido nos primeiros anos da República. El estaba exiliado en Lisboa e trasladouse en xullo do 36 cara a España, e foi nun accidente de avión onde perdeu a vida e desaparece ese principal líder. Nestes primeiros meses, Franco obtivo moitas victorias en diferentes ámbitos. Por un lado, conseguindo o apoio da Alemanha nazi e da Italia fascista, e, por outro lado, tamén tivo un peso importante nas primeiras victorias do bando nacional neses meses da guerra. É por iso que foi escollido en 1936, en setembro de 1936, como líder dese mando único. Outro elemento que quero que teñades en conta, un elemento tamén a reflexionar, para ter un pouco claro cales son os conceptos que podemos empregar ou cales non, ou son inadecuados ou non se adaptan totalmente, temos que reflexionar sobre se o franquismo é igual a fascismo, é dicir, se foi un réxime totalitario fascista ao modo de Italia, da Mussolini, ou ao modo da Alemanha nazi. Para
Primeiro que temos que ter en conta que o fascismo foi unha ideoloxía política que nace a partir dos anos 20 e sobre todo consolídase nos anos 30 e dará lugar á formación de estados totalitarios. Uns estados totalitarios que implica a creación dun estado policial que invade todas as esferas da sociedade, dende o ámbito público chegando ata o ámbito privado. Ademais, implica a configuración dun partido único, un control exhaustivo da sociedade e para todos aqueles elementos que saen deses límites establecidos por este novo Estado, existe toda unha serie de mecanismos de terror que limitan a sociedade. Neste sentido, temos que entender que o franquismo nos seus primeiros anos sí que é certo que tratou de emular ao fascismo italiano acollendo algúns dos seus símbolos e dos seus elementos, como por exemplo pode ser o saúdo fascista, o saúdo fascista que a súa vez foi extraído, como moitos da simboloxía fascista italiana, foi extraído dese antigo esplendor do Imperio Romano. Sen embargo, o franquismo eh, non podemos establecer un paralelismo total co fascismo italiano co nazismo alemán. En primeiro lugar, porque carecía dunha ideoloxía propia. Cando tivo lugar a sublevación, non se sabía exactamente que era o que se quería crear. Si estaba claro contra que se quería loitar, contra esa suposta revolución social comunista, contra a democracia, contra o laicismo, contra a pluralidade política e contra esa modernización cultural que tivo lugar en España neses anos da República, non? Pero realmente non existía unha ideoloxía propia. Colleuse algúns dos elementos fascistas italianos, pero non había un principio propio, tampouco había un ideario que dera lugar a unha sociedade nova, como no caso do nazismo alemán. É por iso que os historiadores e os diferentes politólogos coinciden en que debe ser entendido o franquismo como un modelo autoritario parafascista ou ben como un réxime autoritario na que un militar dun xeito persoal controlou unha ditadura férrea que tivo a súa fundamentación ideolóxica, polo menos dun punto de vista xeral, no pensamento conservador e católico, no nacional-catolicismo. Unha vez entendido isto, temos que ver como cales foron as características políticas do réxime, en que principios se baseou. Para iso temos que ir a eses ideais co que naceu esta sublevación, ou dos ideais do 18 de xullo. Eses ideais baseanse en tres aspectos. En primeiro lugar, na creación dun Estado forte e centralizado. Ese Estado tiña que garantizar esa unidade da patria que estaba en perigo dende a aparición dese Estado integral e autonómico coa Segunda República, orde social, desaparición desa inestabilidade que se asociaba ao movemento obreiro e ao agrarismo, e tamén unha moral baseada na doutrina da Igrexa e tamén no ideario falanxista da falanxe, sí que é certo vinculado máis a eses principios fascistas. Neses elementos esenciais que vinculaban e que permitían ese Estado forte e centralizado estaba a familia tradicional, o catolicismo, a defensa da propiedade privada e tamén o centralismo e a orde. Aí hai dous institucións que xogaron un papel fundamental. Por un lado temos a FED das Xons, a falanxe española tradicionalista das Xons, que nace a partires do ano 37, no momento no que Franco trata de aglutinar tanto a falanxe como ao carlismo e autonomearse como líder dese partido único. E por outro lado está tamén o sindicato vertical, tanto de traballadores como de empresarios, por eso se denomina sindicato vertical, vai dende arriba dos empresarios ata chegar aos traballadores, e o que implica unha desaparición de todas as organizacións sindicais que ata ese momento funcionaban en España. O segundo dos elementos que temos que ter en conta é relacionado co anterior é a concentración de poder que se buscaba. Francisco Franco foi denominado como xefe do goberno do Estado español e generalísimo e tiña no seu poder a xefatura do Estado, a xefatura do goberno, era xefe das Forzas Armadas, era o líder do Partido Único e ademais tiña o control sobre as iniciativas e sobre o poder legislativo.
É por iso que non podemos entender a este réxime nunca como unha democracia porque non existía ningún tipo de división de poder. Exerceu un poder absoluto, opresor, baseado na súa, ademais, na súa figura, na exaltación da súa figura. E aquí onde vemos tamén outro dos principios fascistas. Do mesmo xeito que Hitler foi denominado Führer, o Mussolini como Duce, e despois no caso de Franco como ao caudillo, todos eles denominacións que fan referencia a esas características militares e de líderes destas persoas. E el soamente respondía ante Deus e ante a historia. Claro, se ti soamente respondes ante Deus e respondes ante a historia, realmente non existe ningún tipo de control real. É dicir, ti estás quen este controla a ti? Deus e a historia? Bueno, entón realmente non te está a controlar ninguén. Non existe unha institución que se encarga exhaustivamente de facer un control constante das actuacións do goberno, das iniciativas legislativas, non existe. Por iso de que dicimos que realiza ten un poder absoluto. Por outro lado, temos outro dos elementos que é a verdadeira tradición española. A verdadeira tradición española, isto non é a primeira vez que o escoitamos. En boca de Cánovas se dicía que había unha constitución interna a España que é intrínseca a España. E iso o vemos de novo e se recupera tamén por parte do franquismo. A tradición española vincúlase, no seu caso, a tradición católica e conservadora. Colle eses principios e os volve todavía máis conservadores. Non sei se lembrades, pero cando falábamos do nacionalismo, dicíamos que en España hai dúas visións do nacionalismo español. Temos un nacionalismo voluntarista que se asocia que asocia a nación española a principios como a liberdade e a igualdade, e despois temos unha nación española vinculado a unha tendencia máis historicista e orgánica que asocia a nación española a súa historia, onde ten un gran peso a tradición e o catolicismo. Pois esta foi unha reinterpretación todavía máis conservadora e, dende un punto de vista histórico, ademais, mitificouse ese esplendor da España imperial dos séculos XVI e XVII, onde a raíz da política dos reis católicos, a raíz da súa vinculación directa que estableceu entre Estado e catolicismo, conseguiu levar a España ao seu máximo esplendor dende un punto de vista da súa trayectoria histórica. Temos que ter en conta, se imos á historia, realmente España neste momento non existe, o que existe é unha monarquía hispánica, onde unha das características fundamentais desa organización político-administrativa e territorial foi a descentralización. E aquí onde vemos como a historia moitas veces serve para manipular. E aquí vemos un dos símbolos. Este non é o símbolo franquista, este é o símbolo, o escudo dos reis católicos, que foi recollido directamente pola simboloxía franquista, tanto a águia, que realmente foi estaba presente no escudo propiamente de Isabel, así como outros elementos como o xugo, que representa a I de Isabel, e as frechas que representan a F de Fernando, que foron recollidas tamén dentro da simboloxía tanto franquista como tamén incluso da falanxe. Fronte a isto, rexeitouse toda a tradición liberal, masónica, toda a tradición socialista, todos os principios que se puderan vincular co comunismo, todos os principios vinculados á democracia, vistos como unha influencia estranxeira que tiñan como obxectivo acabar e desvirtuar toda a tradición española. Este Estado franquista, que vemos que ten estes tres principios, e se baseou nestes tres principios, necesitou toda unha serie de apoio social. Aquí é onde vemos a existencia dunha columna vertebral denominada as familias do franquismo, unha triple columna representada por un lado pola Igrexa, polo Exército e pola Falanxe. Ben, no caso da Igrexa Católica axudou moitísimo a legitimar o réxime. Recordade esa pastoral do arcebispo de Santiago, onde dicía que non existía unha guerra civil, non existía unha sublevación, realmente era unha guerra santa. Era unha cruzada en contra do comunismo, en contra da democracia, en contra do laicismo.
o que se fixo foi legitimar esa sublevación e ademais a cambio obtivo toda unha serie de prerrogativas que quedaron condensadas nese nacionalcatolicismo, nesa ideoloxía que impregnou o franquismo dende a súa nacemento ata a súa desaparición, onde os principios católicos xogaron un papel central. Despois temos o exército, foi un instrumento de disuasión moi importante, tivo gran influencia no goberno e sobre todo se mantivo como un instrumento de disuasión e cun peso importante na orde interna de España e de limitación desa oposición, toda vez que non tivo realmente ningún papel representativo na política exterior española, porque basicamente non a súa participación foi moi limitada do punto de vista xeral. E despois temos a Falanxe, que foi integrada por carlistas a partir de 1937, nacendo a FET das Xons, aportou a doutrina oficial do réxime sobre todo nos seus primeiros anos e acabou tendo un peso moi importante en asuntos de auxilio social e sobre todo de propaganda do réxime. Ao mesmo tempo, existe esta columna vertebral que mantén o réxime, pero tamén temos que ter en conta que existe unha masa. A sociedade española apoiou o réxime. Bueno, en primeiro lugar, o que se buscou foi un gran control social e ideolóxico, por un lado a través da educación, por outro lado a través da censura que afectou á prensa, ao cine e en xeral á cultura, cun claro obxectivo doble, por un lado obter apoio social e por outro lado crear unha masa social apolítica, senón ideoloxía política e polo tanto sen opinión política e totalmente acrítica. Aquí vemos como os medios de comunicación xogaron un papel fundamental encargado sobre todo de exaltar a figura do caudillo e convencer aos españois de todos os beneficios que aportaba o réxime. De aí temos un instrumento moi importante que foi o Nodo, noticiarios e documentais. Nodo era un noticiario que se emitía cada vez que se proxectaba unha película en todos os cines de España, ao comezo desas películas. Posteriormente, cando aparece a televisión como un ben xeralizado en todos os fogares españois, tamén se emitirá a través da televisión como un medio de comunicación onde se emitía todas aquelas políticas do réxime, onde tamén se saltaba moitísimo a figura do caudillo. Ao final, ao fin e ao cabo, non era un medio obxectivo, senón todo o contrario, non permitía ningún tipo de crítica, nin ningún tipo de discusión sobre todo aquilo que se facía nese momento por parte do Estado franquista. Por outro lado, outra das institucións que xogou un papel importante foi a Falanxe, sobre todo no ámbito cultural e no ámbito social, creando diferentes organismos que fomentaban a participación social no réxime e ao mesmo tempo, realmente o seu objetivo último, era adoutrinar. Por un lado temos a Fronte de Xuventudes, destinado fundamentalmente a rapaces, onde se traballaba sobre todo con elementos da cultura propiamente española e nacidos desa mitificación da España máis conservadora e ao mesmo tempo empregábase un tipo de doutrina e de práctica de adestramento militar ou paramilitar e por outro lado temos a sección feminina onde partíase da visión de que a muller tiña que ocupar un papel unha posición inferior respecto da home, onde a súa funcionalidade quedaba adscrita á esfera privada da familia cun dobre obxectivo fundamental que era, por un lado, o fogar, a casa, a familia e, por outro lado, dar fillos. Ao mesmo tempo que se procedeu a un control social e cultural férreo, tamén se levou a cabo un proceso de institucionalización, de creación de institucións ou de recuperación de institucións con outro cariz completamente diferente, ou, por exemplo, a redacción dun entramado legislativo que lle dera sentido a este novo réxime franquista. Unha das características máis salientables do franquismo foi a súa extraordinaria capacidade de adaptación ao contexto internacional e aos cambios socioeconómicos. Por iso que nós, nestas dúas imaxes representativas, podemos ver esta reunión de Franco e Hitler en Daya en 1940 e, case 20 anos despois, vemos unha reunión que quedou reflexada
nesta nesta aperta entre Eisenhower, o presidente de Estados Unidos, e Franco. É certo que como é posible que este réxime autoritario que nace no contexto dos fascismos europeos unha vez finalizada a Segunda Guerra Mundial desaparece o fascismo italiano, desaparece o nazismo alemán, pero, sin embargo, no caso de España perviviu este modelo autoritario ata 1935. Temos que entender que unha das características propias deste réxime foi a súa capacidade de adaptación. Non foi o único en Europa. España non foi a única que viviu gran parte do século XX baixo unha ditadura. Tamén temos o caso dunha ditadura conservadora, o caso de Portugal e o caso de Grecia, no cal España se pode integrar. Desta necesidade de adaptación vemos como o réxime foi capaz de crear todo un proceso de institucionalización que levou ao réxime a autodenominarse como unha democracia orgánica. Neste sentido, temos que distinguir tres etapas ben marcadas. Dende 1939 ata o 45 están os anos do nacional-sindicalismo. A partir do 45 e ata o 59 iníciase unha fase coñecida como constitucionalismo cosmético, veremos a que fai referencia este adxetivo de cosmético, e despois remata entre o 59 e o 75 cunha fase tecnocrática. En todas estas fases veremos como se foron creando as coñecidas como as 7 leis fundamentais do réxime franquista. Nesta primeira etapa, a Falanxe exerceu unha gran influencia no réxime franquista. Ademais foi a etapa na que o franquismo colleu moitas das características, institucións e elementos propios da Italia fascista e a incorporou ao seu Estado. Temos que ter en conta que estamos no contexto da Segunda Guerra Mundial entre 1939 e 1945 e a España franquista apoiou a Alemanha nazi e tamén a Italia fascista. E, de feito, esta simboloxía falanxista vese como o propio Franco a incorporou ao propio Estado recentemente creado. Dende un punto de vista legislativo, crease neste momento o Foro do Traballo en 1938, tamén unha copia da Carta do Laboro do réxime de Mussolini, onde se regulamentaba o mundo laboral que foi completado a posteriori coa Lei de Unión Sindical en 1940. Implica a aparición deste sindicato vertical que anteriormente mencionamos e a desaparición de todos os sindicatos que ata ese momento funcionaron no mundo obreiro. Por outro lado, crease en 1942 a Lei de Cortes. Configúranse unhas cortes orgánicas con funcións meramente consultivas. Temos que ter en conta que ten lugar en 1942 un momento no que a Segunda Guerra Mundial non se sabía cara onde ia e, a pesares de que esta Lei de Cortes estaría dentro desta primeira etapa de nacional sindicalista, esta foi unha das primeiras medidas que se estableceron ante a posibilidade de que na Segunda Guerra Mundial perderan os réximes totalitarios, de tal xeito que tratouse de dar unha visión do réxime como un réxime onde se fomentaba a participación da sociedade a través destas cortes consultivas, que en ningún caso significou a participación da sociedade na política. Co fin da Segunda Guerra Mundial en 1945 e a derrota da Alemanha nazi e da Italia fascista, iníciase unha segunda etapa coñecida como o constitucionalismo cosmético. Nesta etapa, como o nome indica, Franco o que tratou é de transformar a visión que se tiña de España no exterior, de tal xeito que fora vista como un réxime de principios católicos e que fora definida como unha democracia orgánica, de tal xeito que se procedeu a limitar ao máximo posible os principios falanxistas e, polo tanto, fascistas que ata ese momento tiña o réxime. É aquí onde se inscriben todas estas leis que trataron de transformar a visión que se tiña a España no exterior. Por un lado, temos o Foro de Españois en 1945, toda unha serie de dereitos e deberes que tiña a sociedade española é establecida a modo de carta outorgada, como se fixeron nas primeiras experiencias liberais de finais do século XVIII e comezos do século XIX en Europa. No mesmo ano publícase a Lei de Referendo, de tal xeito que se daba a participación e a opinión pública para sancionar determinadas leis que o réxime consideraba que deberían de ser sancionadas
pola poboación. Calquera xeito non se trataba de ningún tipo de participación constante por parte da sociedade española. Non existía participación política, tal e como se define dende un punto de vista democrático. 2 anos máis tarde, coa Lei de Sucesión, España pasou a considerarse como a un reino, a denominarse Reino de España. Con esta lei, Franco se estableceu a sí mesmo como a xefe do Estado, non se autodenominou como a rei, pero sí establecía a posibilidade de que no futuro o réxime tivera un herdeiro. E o tivo coa chegada a partir de comezos dos anos 60 de Xoán Carlos, o neto de Afonso XIII. Xoán Carlos pasou a ser denominado máis adiante como herdeiro ao trono español deste reino sen rei. E despois, a partir da Lei de Principios do Movemento de 1958, redefiníase por completo todos os principios da falanxe, da FED, da Xons, e pasando a estar integrada no que se coñecía como o Movemento Nacional. Este Movemento Nacional incorporou aos seus principios todos os elementos do nacional-catolicismo, limitando os principios da falanxe. Por último, en 1959 e en 1975 chegase á última etapa, unha etapa de profundización nesa idea de democracia orgánica en un contexto tamén onde a España franquista conseguiu o seu obxectivo, unha aceptación internacional, ademais, nun momento no que o franquismo estivo a piques de desaparecer como consecuencia dunha parálise económica. Sen embargo, en 1955 España entra na ONU, recibe o apoio de Eisenhower e de Estados Unidos no contexto da Guerra Fría. España era un fiel aliado en contra do inimigo comunista, en contra tamén do crecemento do Partido Comunista en Italia. España perfilábase como unha base perfecta militar e como unha base de operación no contexto do Mediterráneo. O réxime neste sentido deu un xiro cara a un maior aperturismo económico e deu lugar á caída parcial política dos militares, da figura dos militares e o ascenso da sección católica e do Opus Dei coa chegada dos tecnócratas. Tecnócratas quere dicir, ou a tecnocracia fai referencia a que o poder está naqueles especialistas ou coñecedoras de ámbitos de coñecemento vinculados ás enxeñerías, á economía ou no dereito, de tal xeito que son os que teñen que exercer o poder como especialistas do tema. Nesta fase tecnocrática finaliza o proceso de institucionalización coa Lei Orgánica do Estado en 1967, concebida a modo de constitución, o que, sen ser unha constitución entendida como unha constitución democrática, por suposto, pero foi un compendio e unha actualización legislativa de toda a trayectoria legislativa previa, e incorporou tamén cambios como a distinción entre o xefe do Estado, que era Franco, e o xefe do goberno, e ademais incorporou un cambio nas Cortes, facendo que un tercio das Cortes pasaran a ser electivas. Unhas eleccións nas que podía participar solamente os cabezas de familia, homes, por suposto, e mulleres casadas, e ademais solamente se podía escoller entre membros do Movemento Nacional. A pesares de que se autodenominou como unha democracia orgánica, o franquismo nunca foi unha democracia real. Dende un punto de vista obxectivo, nunca o foi. En primeiro lugar, as Cortes eran consultivas e a maior parte das Cortes tiñan unha representación que era escollida por Franco. Non había, polo tanto, división de poderes. E, ademais, sempre se careceu de liberdade política. Nunca se permitiu a participación política doutros partidos políticos alleos ao movemento nacional. De feito, hai un índice que mide a democracia, onde se teñen en conta diferentes parámetros, como pode ser, por exemplo, o grado de participación política por parte da sociedade, no caso do franquismo moi limitado, o grado de liberdades que existen establecidas na súa legislación, moi limitada no caso do franquismo, a pluralidade política inexistente,
ou a existencia dunhas institucións transparentes e que amosen un proceso electoral claro e completamente libre e democrático, que neste caso nunca se deu no franquismo.